Pouco podes porte presións porque ao final iso só causa estrés que non te axuda para nada. Medicina. Penso que dende fai moito tempo. Quizá iso sea unha sorte, non? Saber o que queres, pero claro, si se dende moito tempo. Entón xa sabías que ti tiñas que aplicar, non? Si, sí, claro, cando tes un obxectivo tes que estudar para poder chegar a él. Eu matemáticas en principio. Ainda que dame un pouco de pena tamén porque hai cousas, o sea, non se pode infravalorar a cultura e pois iso, as artes, as linguas, creo que é un pouco triste tamén iso. Son algúns dos mozos e mozas galegos que obtiveron as mellores notas da comunidade tras cursar o bacharelato e pasar as probas ABAU de acceso á universidade. Participaron no acto de recoñecemento aos mellores expedientes nunha cerimonia celebrada no Palacio de Congresos e Exposicións, en Santiago. En total foron 719 estudantes os distinguidos por ter acadado unha puntuación de 9 ou máis sobre 10. Pero iso sí, no acto os protagonistas tamén foron os orgullosos pais, avós e demais familiares. Bueno, pareceme ben que sea estudioso e que vaya pa diante. O sea, sempre foi así, boas notas e bo rapaz. Moi satisfecho, lógicamente, moi satisfecho e agradecido tamén a los hijos e a los profesores, a los educandos, por haber sido capaces de lograr estos resultados. ¿No? Pois está de vacacións en Madrid e veo mamá en representación da señorita, pero bueno, moi ben, moi orgullosa. Porque además conseguiu moi boa nota tamén e quer ir estudiar para Madrid, entonces pois, a ver, o día 12 salen as listas, a ver se entran a Carlos III, que é onde quer ir, facer un doble grado e, bueno. Pablo Manuel Piñeiro, de Boiro, foi o mellor estudante de Galicia neste 2019 cunha nota media total de 13,86 sobre 14. El foi o encargado de falar en nome dos compañeiros, explicando que foi un camiño duro e cheo de incertidume e que pechan agora un ciclo. O momento máis emotivo protagonizouno a directora do IES Mendiño de Redondela, ao recordar aos tres alumnos deste centro falecidos hai pouco máis dun mes nun accidente de tráfico.